En Pol tivo lugar o sábado un acto de recoñecemento e homenaxe ao seu veciño José Antonio Rivas Carballés, asasinado en agosto de 1936. A Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica logrou localizar os seus restos en Portomarín, o que permitiu á súa familia darlle sepultura no cemiterio de Fraialde, parroquia na que naceu. O himno do antigo Reino de Galicia anunciaba a entrada dos restos mortais de José Antonio Rivas Carballés no Salón de Actos do Concello de Pol. Foi o preludio dos moitos momentos emotivos que a súa familia viviu na mañana deste 4 de xuño. Quiero felicitar de una forma especial a la agrupación de la memoria histórica, porque si no fuera por ellos no estaríamos hoy aquí, que esto nunca se puede remitir. Me quedaría con la palabra democracia y libertad. No acto, a alcaldesa en funcións de Portomarín lembrou a súa colaboración